Boas noites, falamos de deportes. O Noia Portus Apóstoli anunciou a renovación de Lluc. Desta maneira, o xogador catalán únense a outras novas anunciadas polo Cadro Branco, como a renovación de Jabaloi e a fichaxe de Luisma. O Cadro Branco contará un curso máis con Lluc. O catalán únese a renovación de Jabaloi e a fichaxe de Luisma, Juk seguirá defendendo a elástica branca do Noia Portus Apostolí na próxima tempada 2021. O ala chegada ao pasado verán procedente de Viña Albal y Valdepeñas cumprirá a súa segunda campaña en Noia despois dunha primeira na que puxo o servizo do equipo a súa experiencia, sacrificio e talento disputando 27 partidos en total, 22 no campeonato de segunda división, 4 en Copa Galicia e 1 en Copa do Rei, e anotando no cómputo global 7 goles, 4 en liga e 3 en Copa Galicia, con esta renovación Yucunese aos nomes xa confirmados.